Rapazada, vindes hoxe á miña casa a cear e tomamos unhas e de paso xogamos á play? Veña, vai ao punto, me levo unhas pizzas. Éramos os menos, vou levar unha empanada que o meu pai estuvo onde cocinhado toda a tarde. Eu non quero ver a miña serie de anime. Sempre igual. Cambia un pouco de aire se vente connosco. Veña, va, vente, que te podo coller o que a miña casa xogamos. Non, prefiro ver a miña serie de anime, tranquilo. Sempre igual, non vas cambiar, Non me des que non vai cambiar de opinión, prefiro estar só que estar con nós. Mira que sodes pesados, Que rapaz. A ver, o que facemos hoxe á tarde? Eu que sei. O que ti queres? A mí dame igual. Pensad un pouco, somos todos moi creativos. Non sei. A mí non se me ocurre nada. A mí dame igual. Acaba de chegar unha mensaxe, podíamos ir ao cine que hai un filme moi bo. Vale. Boísima idea. Dame igual. Paso tardes horas metido ali, mellor non vamos. Xa, a verdade que era unha mala idea. Tens razón. Mi má, tiro o meu arriba, vas tú detrás, vamos para lá. Marchamos xa. Xa tardamos. Diga, quen é? Son Manu. Ves aí ao parque a dar unha volta por aí? Non podo agora, estou estudando o tema de sociais o das revoltas irmandiñas. Bo. Se pais examen de sociais entre 3 semanas ainda. Por iso, 3 semanas, teño que apurar, pouco falta. Si, cerquísima. Chegas a ser un can e mórdete. Veña, que eu estudo o día anterior, xa que me dá por estudar. Mira, aí metes con 6 e 7. Para mí faime máis falta máis tempo para entender as cousas. Si, se che fan falta 3 semanas para entender un tema de sociales, colla a plastilina que vais para bolitos de cabeza. Vale, tes algo de razón, 3 semanas é moito. Si, moitísimo. Pero aínda quitando iso, teño que resumir o tema de bioloxía, facer as frases de castelán e os deberes de inglés. Eso non se fai. Eso mentas corrige ela, valo escribindo ti e dacho positivo igual. Pero ti és un camándole. Non me toques os... Corre neno, corre, corre como un can. Anda na bici, fai o su normal. E ponte neno, ponte a comer moi ben. Que merda de xeta un limón tamén, sí. Você vai morrer, mais sano que a Dios. E corre neno, corre, corre como un can. Gimnasia que miñas nunca veñen mal. E suda neno, suda sen ter que facer. Que os tempos da fame non se deixan ver, sí. Você vai morrer, mais sano que a Dios. Você vai morrer, borracho de acción. E corre como un tolo rantanplan. Ti sabes o sucre que ten todo iso? Sucre de que, ó? Necesito repoñerme. Repoñer o qué? Meu Deus. Buah, tan é de chegar o cartel da Pascua, víchedelo. Vin máis, non é tan boa, non vai nin a Panorama nin a Médica. Tía, pero si vai a París. Mentre teamos a festa, dende cando nos importan as orquestas? Dende nunca. Xa, hai É que nimos. Imos todos os do grupo. Está me chamando miña nai, marcho. Chao. Chao. Non sei que levar, vas que vai levar? Non sei. É unha saia, creo. Sí, pero se chove... Non sei. Que falades? Sobre a festa que imos montar sábado. Imos a liar parada. Pero vamos todas, non? Menos Cristian, dixo que non quería ir. O que non sabemos é por qué. Donde sempre foi enrojado. Non vos decatastes que parece que non íbamos ben ou algo? Pero que dis, en serio? Agora que o dis, sí. Queren que lle veamos detrás e queren ser o centro de atención todo o tempo. Flipas. Bueno, a ver, seguro que te vou con mozo, non penses mesmo. Pero que mozo? Se non ten, obviamente é todo mentira, inventou non. Va, é igual.
No, é igual non, sei que salgan así no grupo, porque eu non. Pois eu tampouco. Eu menos. Os meus amigos dame asco, oh, oh, oh. Os meus amigos caem-me mal. Os meus amigos dame asco, oh, oh, oh. Os meus amigos caem-me mal. Cada vez que estamos juntos, nunca sei ben de que falar, porque todo